O curso académico da USC quedou inaugurado onte oficialmente co solemne acto que se celebra cada setembro no Salón Nobre de Fonseca, o que asisten numerosos membros da comunidade universitaria e representantes de outros ámbitos como o político. Na cerimonia pronunciou o seu primeiro discurso como reitor Antonio López, un reitor que se atoparán os novos estudantes, que iso sí, aínda van ter uns días máis de descanso, xa que a volta real ás aulas non se producirá ata o luns que ven. Aínda así xa se comeza a ver movemento polo campus. E vine a sacar a tarjeta universitaria e nada, haciendo os últimos papeleos ya para empezar a semana que viene. É o primeiro ano que estás ou xa? No, é o primeiro ano, é o primeiro ano. De onde eres? De aquí, de Santiago, bueno, de Teo. Ah, vale, vale. E que vas a estudiar? Pues, economía. Tiña que entregar o título de notas, bueno, diversos papéis así para empezar a estudar o máster. Preferiches vir aquí en persoa ou non sei se podías facer esas xestións por internet? Podíanse facer por internet, pero necesitaba certificados digitais que non, bueno, que non teñen, tampouco mirei moi ben como se consiguen, entonces para min era máis sinxelo vir aquí e presentalo xa directamente. E que vas facer, decía? Un máster de filosofía e cidadanía, é que non sei moi ben como é o nome completo, pero máster de filosofía. Eu vine a cerrar tarxeta universitario e a cubrir unhas cousas de la BEC e así, e tamén a por internet en el piso. Justo aprovechamos ya hoy, llevamos unos cuantos días viniendo, entonces, pues, aprovechamos. ¿Y de dónde eres? Vila García de Arousa. ¿Estás instalado aquí ya en Santiago? Aún no, estoy preparando todo, o sea, vengo el domingo de esta semana. Sí, estamos organizando el piso ahora para empezar el curso ya, y nada, empezamos ya el lunes, ya las clases. ¿Y el primer año que vives a la universidad? Es el segundo ya, él estuvo en el conservatorio ya el año pasado, empieza ahora una carrera, y él también el segundo año. Ah, o sea, que vos non sodes novato. No, no, ya empezamos. O sea, sabedes o que hai que facer. Sí, sí, algo sí, más ou menos sí. Pero veis que estades descargando aí as cousas e despois instalar xa quedades aquí? No, dejamos as cousas e venimos el lunes ya, porque, bueno, quedar aquí ahora non hai moito estudiante, ahora aquí non hai moito máis que hacer el fin de semana. Moitos dos mozos e mozas veñen acompañados dos pais e chegan a Santiago para comezar unha carreira universitaria con nervios e ilusión. Vou empezar o primeiro ano de óptica. A miña compañeira primer ano de biotecnoloxía. E só desde aquí, de Santiago? Non, somos de Pontevedra. E xa tedes piso e todas estas cousas ou non ides vivir aquí? Imos vivir aquí e solicitamos unha residencia. Ah, ides estar nunha residencia. Está todo arranxado ou ainda vos queda algunha cousinha? Non, en principio xa está todo, pero vamos ir a informarnos para saber cando vir aquí a vivir. Hai nervios ou ilusión ou como está a sensación? Pois un pouco de nervios e a vez tamén ilusión, pero sobre todo nervios porque é a primeira vez que marchamos da casa e así, pero bueno, ben. Estás nerviosa por comezar? Hombre, pois un pouco sí, é algo novo e bueno, sempre cuestan estes cambios, pero bueno, espero que vaya todo ben. Sí, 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 é o primeiro ano. E que vas a estudar? Económicas. Que ánimos tes? Tes ilusión ou tes nervios? Claro, claro. Que a semana que ven hai que poñerse as pilas? Sí, tengo muchas ganas de empezar ya, la verdad. O sea, siempre que vienes de verano vienes con muchas fuerzas, a ver después en invierno cuando llevamos ya unos días en el curso. A partir da vindeira semana esta zona será ben diferente porque comeza a universidade e comeza o movemento de xuventude en Santiago.